Buenos días, hola, ¿qué tal? Bienvenidos a todos. Muchísimas gracias por acompañarnos en este webinar para claves para el ahorro energético en tu empresa. Bueno, como ya dijo Marina, yo soy Ángeles de Castro, de IGAPE, formo parte de la Oficina Económica de Galicia, técnica de proyectos, y antes de entrar en materia quería presentaros un poco brevemente los servicios que podemos contar desde la Oficina Económica. Ya sabéis que el objetivo de la oficina es ser un punto de acogida centralizada para facilitar y agilizar la implantación y puesta en marcha, además de desarrollo de iniciativas empresariales en Galicia, de las empresas, de las personas autónomas, emprendedores, mediante la prestación de sus servicios de información, de asesoramiento, de acompañamiento personal individualizado. Queremos ser un puente que conecta a las empresas con la administración, un único punto de información, es decir, un referente en Galicia para cualquier empresa, adaptando nuestros servicios a las necesidades de cada una de ellas. Somos un gran equipo de personas que informamos sobre los servicios, programas de ayudas, no solo a través del IGAPE, sino a través en coordinación con todas las consellerías y demás administraciones como concellos, diputaciones. Para ello contamos con un equipo permanente ubicado en Santiago de Compostela, en los servicios centrales de IGAPE, en Santiago de Compostela, y con personal, como es mi caso, en oficinas territoriales de Vigo y de A Coruña. Bueno, además contamos con un servicio de más de 90 expertos profesionales que prestan servicios de asesoramiento de forma gratuita en diferentes ámbitos, en un ámbito individualizado, en un ámbito de la energía, que es el tema que toca hoy, de innovación, de industria o de competitividad. Bueno, en conclusión, el objetivo de la oficina económica es posicionarnos en Galicia como un destino atractivo y diferenciado para la inversión, atraer y facilitar la implantación de nuevas inversiones a la comunidad, seleccionar y captar las nuevas inversiones que complementan las cadenas de valor y favorecer el mantenimiento y ampliación de las que ya existen. Os animamos a que visitéis nuestra página web, que es oficinaeconómica.galiciasunta.gal, o llamando al teléfono 981 51 51. Muchas gracias por haberme escuchado, y sin más doy paso a Alba y a Javier García, colaboradores de la Oficina Económica, para que nos expliquen el contenido de este webinar. Gracias a todos. Hola, bos días. Gracias, Ángeles. Vamos a compartir pantalla. Bueno, eu vamos a presentarme. Son Alo Valdés, estou co meu compañeiro Javier. Formamos parte do equipo de asesores da Oficina Económica de Galicia. Vamos a pasar a compartir a presentación un momentiño. Non vou a estenderme na introdución desta parte porque vai explicalo moi ben Javier. Simplemente comentarvos que, nesta ámbito de enerxía hai como, diferentes tipoloxías de asesoramento que están vinculados a este ámbito. En concreto, temos definidos como catro tipoloxías de asesoramento. Nun primeiro é o que soemos empezar prácticamente en todos os servizos que facemos dentro deste ámbito, é por unha diagnose, non? O que facemos é un análise da situación da empresa en termos enerxéticos. O que se fai é unha valoración das diferentes alternativas, considerar as que son máis adecuadas a cada unha das empresas, non? Vendo un pouco a implantación tanto de medidas de aforro como de eficiencia enerxética ou de aproveitamento de fontes renovables de enerxía. Tamén entra os asesoramentos específicos en temas de factura enerxética. Estes asesoramentos van orientados á optimización dos contratos asociados, sobre todo as suministracións enerxéticas, non? E ter unha lectura inicial que sexa comprensible do que se está contratando, non? Tamén temos dos tipoloxías de asesoramentos específicos enfocados a modelos enerxéticos, é dicir, a topar as diferentes alternativas de desenvolvemento de diferentes proxectos enerxéticos. E por último, por iso menos importante, tamén todo relacionado coa normativa e a regulación, tratando diferentes aspectos normativos relacionados coa enerxía. Sen máis, xa doulle paso ao meu compañeiro Javier, que vai explicar con máis detalle cada un das tipoloxías de asesoramento. Graciñas.
Hola, buenos días. Son Javier García, enxeñeiro industrial. Bueno, neste caso son un dos integrantes do equipo de enerxía desta Oficina Económica de Galicia. Entón, o que vou a facer hoxe é unha pequena introdución de en que podemos colaborar nestes 4 puntos que a Alba nos dixo. Vou a facer unha descripción moi resumida na que poderíamos estar aquí toda a mañá, senón, falando de todas as dúbidas, xestións e demais que a cada empresa lle poideran surxir, pero, bueno, o principal é que vos quededes coa idea de en que vos podemos axudar neste ámbito. Para empezar, o que nos decía Alba, o diagnóstico enerxético. Claro, é o primeiro paso para o aforro. Coñecer coñecer como estamos na situación enerxética, as dúbidas iniciais que nos suelen chegar ou que decides, pois, por exemplo, pois, teño un alto custo enerxético na miña empresa. Por que é isto? Como podo facer para resolvelo? Claro, pois eso, nós neste caso, poderíamos axudarvos a analizar, decir, bueno, pues vamos a ver como é a vosa empresa, que consumos tedes, que receptores, e a partir desto poderíamos axudarvos a diseñar unha estrategia, decir, bueno, pues seguramente, pues imaginaros, hai que contratar unha auditoría ou xa temos unha auditoría e hai estes puntos de mellora, pues isto é o mellor o que máis vos convén ou axudarvos a elaborar un plan director para, desa situación actual, pasar a unha mellora enerxética con o mellor posibles axudas que poida haber para obter uns resultados que neste caso da enerxía o bon é que son facilmente medibles e se deben cumplir. Entonces, en que puntos podemos axudarvos con este diagnose? Principalmente, aínda que cada empresa é un mundo, é moi diferente, por poñer uns puntos así comuns en electricidade. Pois, por exemplo, sole haber empresas que nos decides, pois o noso principal consumo é a electricidade e temos un gasto moi elevado. Nós creemos que estamos pagando demasiado. Non me quero meter na parte de factura eléctrica, que tamén é outro dos puntos que comentaremos despois, pero deixando iso á parte, pois aí poderíamos empezar a falar e a buscar ese diagnose, a ver por que esa factura é tan elevada, se realmente o é, que aí tamén entraríamos. Os puntos principais, a iluminación, pois aí poderíamos empezar a falar, oye, pois temos LED implantado, non o temos, que tipo de LED deberíamos implantar? Non é o mesmo un almacén que unha oficina, porque hai unha normativa, volvemos a entrar, todos os 4 puntos están interrelacionados entre sí, pero, bueno, desde sempre empezamos, o que decía Alba, empezamos coa diagnose e isto despois suele ir avanzando e imos tocando os puntos todos para facer un bo asesoramento e chegar ao obxectivo que é aforrar nos vosos costes enerxéticos. Entonces, o que falaba, iluminación, un dos puntos, pois aí podemos analizar, pois hai sensores nas zonas comuns, si, non, hai LED, que tipo de LED, existen reduccións ou apagados automáticos, bueno, e en función deso poderíamos dirixirvos hacia unha mellora neste campo que suele ser un dos custes principais de moitas empresas. O mesmo con equipos de consumo que nos solemos encontrar ao mellor en fábricas, en xa outro tipo de industria, non tanto o sector servizos, pois ao mellor detectamos con vós traballando e dicir, pois teño moito gasto, pois por exemplo, no noso sistema produtivo temos moitos motores. Pois poderíamos chegar, pois, tanta enerxía reactiva que xa se detectaría ca factura, como a necesidade de que teñáis que actuar tanto na antigüedade dos equipos como na instalación de sistemas, por exemplo, de variadores de frecuencia que puxemos aí. Isto xa vos digo, son uns exemplos típicos, pero, bueno, de cada empresa, con esta análisis previa, co contacto e as reunións entre nós e vos, pois, vamos facendo o que a propia palabra di, o diagnose
de onde está o voso consumo e de onde podemos aforrar. Climatización, igual, en oficinas e demás, suele ser un gasto importante. Co gasóleo pasou moito estes anos, sobre todo, cando os precios estaban tan elevados, pois diagnosticamos que é un dos principales inputs, decir, que alternativas temos, por si é para calefacción, bueno, podemos ver alternativas con enerxías renovables, podemos despois ver a maneira de acollerse a algunha axuda e demás. Eso, outros, sería interminable a lista, vos coa duda que nos plantexedes de os vosos consumos enerxéticos, entraríamos coas reunións con vos detectando ese punto de mellora. E isto, digamos, sería un pouco a diagnose inicial, de decir, o problema que vos detectades, problema ou, bueno, casuística, digamos, de consumo enerxético, pois guiaríamos a facer esa diagnose de onde están os puntos de mellora e como se debería facer para melloralos e que a vosa factura enerxética fose inferior e, por tanto, aumentar a competitividade. Un pouco, sin máis que decir, sobre este punto, o que vos introducía, a factura enerxética, que vai moi ligado ao anterior, e suele ser polo que acudides moitas veces a nós, por decir, home, temos unha factura moi elevada que aínda por encima, pois, a veces non se entende de todo ben. Entonces, neste punto de factura, o que poderíamos traballar con vos é sobre esas facturas, pois a máis común, a eléctrica, pois ao mellor entregádesnola nunha primeira reunión, pois falaríamos sobre ela para entendela. O primer punto, dicir, mira, a vosa factura estruturase nesto, nunha parte fixa, nunha parte variable, etcétera, etcétera. Revisaríamos, comentaríamosla, bueno, e con isto poderíanse tomar decisións. Vémolo aquí nesta diapositiva, o principal da factura, o que solemos falar, os conceptos xerais, para entendela ben é saber término fixo, o sea, a parte fixa que pagamos, que moitas veces, aunque suele ser un coste na maior parte regulado, hai puntos de mellora. Pois imaginadevos, a potencia contratada non é adecuada. Entón, nós poderíamos detectalo convosco, vendo a factura e decir, mira, tedes unhas lecturas de masímetro que están dicindo que o vosso consumo ao longo do último ano foi moi inferior ao que tedes contratado, co cual aquí hai unha oportunidade de aforro. Término variable, pois aí falaríamos no precio que falades, que pagades do kilovatio hora, do que é o consumo, dicir, oi, pois, tédelo en término fixo, en término indexado, porque os tipos de contrato, poderíamos falar de que nos pode interesar máis, a seguridade do precio fixo, ou precio indexado, dependendo do tipo de tarifa e demás. E outros conceptos que se suelen falar da factura eléctrica, pois moitos de vós xa teredes ao mellor fotovoltaica e dices, non sei como é o meu aforro enerxético gracias ás placas, pois aí poderíamos entrar en ver se tedes compensación de excedentes, se non, a que precio bolas están abonando ese excedente, bueno, comentar un pouco cada caso desa factura eléctrica e ver despois os puntos de medida, facendo comparativas nos analizadores que hai da CNMC. Bueno, guiaríamos primeiro para entender ben a vosa factura e segundo para ver tamén puntos de mellora. Co gas, un pouquiño mismo, a tarifa de acceso, aí o fixo sí que é algo regulado xa polos distribuidores según o voso consumo, aí só sería máis ben no precio variable. Aquí todas as dúbidas que vos poideran xurdir da factura eléctrica, que suelen ser moitas, pois aí estaríamos para brindarvos todo o apoio necesario. Pasando ao seguinte, por outra banda, en modelos enerxéticos, en que vos podríamos axudar? Bueno, pois está claro, todos oístedes falar hoxe en día de a solar fotovoltaica, de unhas SESes, de comunidades enerxéticas locais e ao mellor teis bastantes dúdas, é dicir, eso pode ser beneficioso para a miña empresa? Que pasos debo dar para poder acollerme
a estas novas tecnoloxías. Bueno, ser máis sostible, mellorar económicamente a miña factura enerxética e, además, pois, contribuir co medio ambiente. Pois aquí vos poderíamos axudar. Como? Poñemos aquí uns exemplos dos máis típicos, pero, bueno, podríamos falar das vosas inquietudes en calquer modelo enerxético. Por exemplo, en fotovoltaica, pois aí se tedes pensado poñer placas, tedes algún orzamento, aí podríamos falar por decir, oye, mira, propóñenme un autoconsumo, que me convén máis, individual ou colectivo, porque teño 3 naves e non entendo moi ben como funciona eso. Bueno, nós aí pois poderíamos explicar os tipos de autoconsumo que existen, pois individual, colectivo, con excedentes, sin excedentes, e todo o que implica cada un deles, porque as tramitacións, tal e como nos marcan, bueno, o Real Decreto que veremos despois e as guías de IDA e demás, e de INEGA, pois ten unha tramitación diferente segundo o tipo de autoconsumo. Non é o mismo verter excedentes á rede que estar en inyección cero. Hai que pedir unhas licencias, tanto aos concellos, se queremos verter á rede, temos que ter uns puntos de acceso a conexión que as compañías distribuidoras, entón nós informaríamos de todos eses procesos, poderíamos guiar se xa estades metidos nalgún proceso de instalación de autoconsumo, estades en fase de solicitud de axudas. Bueno, en calquera punto do voso proceso nós poderíamos valorar con vos, analizar e explicarvos calquera dúbida que tuvésedes ao respecto, incluso na conveniencia, como poñemos aquí, pois, almacenamento se nos interesa, se nos interesa unha batería virtual a través da contratación. Bueno, en todo o que necesitéis nese punto, aí estaríamos. Outras propostas que podedes ter na vosa empresa, pois unha é ese, por exemplo, un servicio enerxético, e o mellor é algo que diste, bueno, non entendo ou non teño claro ou teño algunha dúbida do que é unha S, o sea, de unha empresa me propón que ela se fai cargo do meu consumo enerxético ou destes consumos enerxéticos. E, claro, a mellor sona vos raro, aí para o que necesitedes, para analizar unha proposta ou para a simple explicación de dicir, bueno, pois unha S, pois darvos unha explicación de como é, como funciona. Estamos vendo casos, incluso en empresas pequenas, tovemos consultas de granxas mismamente que lles ofrecen eses para a electricidade mediante principalmente ca instalación de placas fotovoltaicas e nos preguntan como é a cesión dos tellados, das súas instalacións, se chegaran despois a cambiar a actividade da súa nave industrial, que pasaría. Pois nese punto aí poderíamos brindar toda a axuda que necesitéis. E o mismo, perdón, Alba, coas comunidades enerxéticas locais, digamos que é algo novedoso e tamén moitos de vós oiredes falar porque os vosos concellos están a impulsalas e ves nos medios de comunicación que é bueno, algo que chega, creemos que para quedarse, é dicir, pois explicar que é unha comunidade enerxética, como me pode beneficiar? Pois ao mellor teño un negocio nunha zona, nun concello que a menos de 2 kilómetros, a normativa actual, se vai a poñer un autoconsumo dunha comunidade enerxética, é dicir, interésame entrar nesa comunidade ou que me pode aportar a miña comunidade? Pois aí poderemos explicar que é a comunidade, as vantaxes que vos pode traer, que adianto-vos a todos os que vivides, por exemplo, en zonas urbanas que non tedes onde instalar placas para autoconsumo ou tedes unha superficie coberta moi reducida e o mellor non idónea para eso, pois sería unha estrategia moi boa poderse unir a unha comunidade enerxética local. Por decir, é un resumo de todo o que vos poderíamos axudar neste ámbito. E por último, e non menos importante, normativa e regulación. Tamén suele haber consultas que van relacionadas con todo o anterior. Claro, a normativa está en constante cambio e debémonos adaptar. Todo o que fagamos temos que cerciorarnos
de que cumplamos todas as normativas, as propias de, por exemplo, en enerxías renovables, de autoconsumo e demás, hai a súa propia normativa, pero sin olvidarnos, pois, por exemplo, do Regulamento Electrotécnico de baixa tensión, do Regulamento de Eficiencia Enerxética, do Código Técnico cando facemos modificacións en iluminación, en oficinas, por exemplo. Entonces, nós aí tamén, calquera dúbida, estaríamos para asesorarvos e para recordarvos, por decir, oye, pues a empresa que vos xestione isto, tedes que saber, pues, por exemplo, o autoconsumo, pues tedes que ter un boletín, un procedimento IN 614C, pero a maiores hai que ter un IN 407B, e previamente había que haber solicitado, pues, unha licencia de obras ao Concello, facer trámites con distribuidora. O sea, neste punto, todo o que necesitéis, aí estaríamos para axudarvos. O mesmo, pois ao mellor quero poñer un punto de recarga e surxenme dúbidas. Oye, teño que compralo, podo instalar o meu personal de mantemento? Pois aí vos asesoraríamos, por exemplo, vos diríamos, mirade, no reglamento de baixa tensión hai unha ITC propia para puntos de recarga. Debemos ter, aparte de cumplir o que é ITC PON, pois debemos cumplir o RBT en canto a ocas periódicas, o que cada un lle corresponda na súa empresa. Digamos, eu que vos quero facer chegar é unha visión global de que en todos estes puntos podemos entrar coas dúbidas que vos xurxan. É o mesmo en canto a axudas, pois, por exemplo, dicir, oye, pois podo ter para instalar un punto de recarga na nosa oficinas ou industrial, pode ter unha axuda, pois vin algo do Movex, por dicirvos, pois sí, pois mirade, tedes axudas en INEGA, do Movex 3, e aí vos podemos guiar pois empresas coas que vos poderíades poñer en contactos, dos listados que existen para que vos orzamenten a instalación, de como sería a tramitación, dos prazos e demás. Entón, todo o que se vos poida ocurrir en materia de normativa tamén intentaríamos, na medida do posible, asesorarvos ou guiarvos de onde debedes de acudir. E isto sería así un pouco rápido, xa o sei, pero bueno, espero que vos fixera unha visión global de todos os puntos nos que nós podemos intervir e vos podemos axudar no que necesitéis.